Bueno, comezamos entón. Moi boa tarde a todas e a todos. É para min un auténtico placer darvos a benvida hoxe a este acto tan importante para Ponteareas, porque con el damos un paso máis pois para converter e rehabilitar o antigo mercado de abastos na nova Biblioteca Pública de Ponteareas. Como concelleira de urbanismo, pero bueno, tamén como arquitecta, pois é moi especial para min, porque ter a oportunidade de impulsar un proxecto desta envergadura e ademais facelo con un concurso de ideas tan innovador, pois é para sentirse moi orgullosa. Ademais, con esta aposta por estes concursos de ideas, o que reflicte é o compromiso deste goberno con concursos que premian a excelencia arquitectónica e tamén os procesos participativos abertos e transparentes. Fomos pioneiros en plantexar un concurso de ideas en dúas fases. Nunha primeira fase na que despertamos ese interese dos arquitectos de todo España, porque chegaron nada menos que 103 propostas, das cales, para a segunda fase, se seleccionaron 5 que xa tiveron que desenvolver esa primeira idea inicial a nivel anteproxecto. O que demostra, que Ponteareas se puxo nun lugar de relevancia na arquitectura nacional. Destas 103 propostas, unha vez seleccionadas, sí que quero agradecer especialmente a colaboración do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e ao xurado, porque con eles redactamos as bases e nos axudou a elaborar un xurado que con moito rigor foi quen de pormenorizadamente estudar cada unha destas propostas e ter hoxe aquí as 5 gañadoras. A transformación da nova Praza de Abastos nunha nova biblioteca municipal non é só un proxecto arquitectónico, senón que é unha aposta pola cultura, pola aprendizaxe e tamén polo futuro dos nosos veciños e veciñas, porque será un lugar de encontro, coñecemento e convivencia que preservará a nosa identidade ao mesmo tempo que responde a unha gran demanda que temos no noso municipio. Hoxe contamos aquí con 3 membros do xurado, Alfredo Sirvent, Gracia e Inmaculada Serrano, que realizaron esa difícil tarefa que foi valorar todas estas propostas de altísimo nivel. Para comprender mellor este proceso e as claves que hai detrás destas decisións, voulles facer unhas preguntiñas a cada un deles. Entón, en primeiro lugar, voulle facer unha pregunta a Alfredo, que se considera que é habitual que se reciban tantas propostas en concursos de ideas deste tipo. Buenas tardes a todos y lo primero agradecer al Colegio la oportunidad de formar parte del jurado y agradecer a los miembros del jurado lo fácil que ha resultado la relación, ¿no? Y el trabajo. Decías si es habitual. Yo me presento a concursos y la verdad es que tantos no es muy habitual, ¿no? Pero sí que está bien. A ver, yo creo que lo bueno de este concurso es que es un concurso abierto, ha sido un concurso abierto que permite que se haya presentado cualquier arquitecto o arquitecta, sin necesidad de una solvencia técnica o una solvencia económica o cualquier tipo de tema que a veces es difícil conseguir, ¿no? Para presentarse ese tipo de proyectos. Lo cual es de felicitar y es de, yo desde aquí hago un llamamiento a todas las autoridades a que hagan este tipo de concursos participativos y abiertos, ¿no? Sobre todo. Lo cual está bien, pero para el jurado no ha estado muy bien porque nos ha hecho trabajar bastante, ¿no? Sí que hemos visto muchísimas maneras de enfrentarse, los proyectos de enfrentarse a lo que se pedía, ¿no? A la biblioteca, y eso nos ha hecho pensar mucho, ¿no? Y reflexionar mucho. Al final, la segunda fase, que es esos 5 finalistas, sí que permite que las propuestas vayan un paso más allá que el terreno, por ejemplo, de las ideas, ¿no? Que vayan más una definición un poquito más técnica, un poco más solvente, por así decirlo. Nada más.
Moitas gracias. E a gracia preguntarlle que valorastes, pois, ou que foron que aspectos máis importantes tiveron esas propostas para que vos as valorades positivamente, non? Como se afrontou este proxecto e por que se lle valorou o primeiro, pois ese primeiro premio? Que destacou? Bueno, buenas tardes, eu soy Gracia Mande, soy arquitecta, así que, bueno, junto con Alfredo y también Silvia e Inmaculada, claro, nos enfrentamos a la difícil tarea de analizar todas las distintas maneras de abordar el proyecto. Las propias bases, en ese sentido, también ya nos daban unos puntos, así que yo creo que fuimos bastante sistemáticos, diría, en el análisis de las propuestas. Las analizamos absolutamente todas desde el detalle, o sea, intentamos entender cada propuesta, analizarla, o sea, porque yo con Alfredo también me presento a concursos, ¿no? Y a veces pues no quieres que pase, que a lo mejor porque uno tenga una imagen muy bonita pueda quedar ese pase, y otro que a lo mejor no llegó a hacer esa imagen tan bonita pero su propuesta sea muy buena, no pase, ¿no? O sea, entonces sí quisimos ser en ese sentido exhaustivos y estudiar cada propuesta en sus distintos aspectos. ¿Qué valoramos? Valoramos mucho que fueran verdaderamente proyectos de rehabilitación. O sea, estamos hablando de rehabilitar el mercado de Ponteareas. Tiene una estructura muy singular, muy interesante, y nosotros creíamos que eso era algo que había que integrar en el proyecto, había que convertirlo en una ventaja del proyecto, ¿no? Y no en un hándicap. Valoramos muchísimo la integración en el entorno urbano. Es una zona un poco compleja, que tiene una topografía complicada, que supone una barrera de accesibilidad ahora mismo, y esta era una oportunidad fantástica para que los proyectos no solo dotaran a Ponteareas de una excelente biblioteca, sino que también solucionaran ese entorno, que crearan zonas de transición interior-exterior, porches cubiertos, plazas. O sea, hemos visto muchísimas soluciones en todas las propuestas en ese sentido, y fue una cosa que valoramos mucho. Y luego, por supuesto, que la biblioteca fuera una biblioteca atractiva para los distintos usuarios, ¿no? Desde niños hasta abuelos, que todo el mundo pudiera participar de esa vida cultural que mueve una biblioteca. La integración con el entorno, que el coste no fuera una locura. Bueno, un montón de cosas. Nos íbamos como haciendo así nuestra lista y íbamos analizando punto por punto, y luego, bueno, gracias también a Inmaculada, que nos ha enseñado mucho de cómo tiene que ser una biblioteca en el siglo XXI, y que, bueno, que yo creo que eso mejor si le preguntas a ella, pues... Sí, porque Inmaculada é a directora da Biblioteca Pública de Vigo, entón ela é a que nos daba pois eses toques de funcionalidade que deberían de ter os proxectos e como debería de ser unha biblioteca do século XXI. Entón preguntarlle, ou que nos fale un pouquiño de que características e particularidades ten que ter este tipo de bibliotecas. Bueno, en primer lugar, buenas tardes a todos. Y yo lo que quería remarcar fundamentalmente son dos ideas. La primera es el cambio que se está produciendo en las bibliotecas. Estamos pasando pues, de ser espacios, contenedores o de conservación de documentos, del saber, y actualmente, sin obviar esta parte que la seguimos manteniendo, pero últimamente nos dedicamos más a organizar todo tipo de actividades para todas las edades, para todos nuestros usuarios de la zona, no ya solo del núcleo del concello al que pertenecemos, sino mucho más amplio de pues, una zona como puede ser el área metropolitana de Vigo, que donde damos servicios de todo tipo. Entonces la biblioteca se está convirtiendo ya en un lugar de encuentro donde se desarrollan todo tipo de actividades culturales, sociales, y donde lo que se establecen son unas relaciones de toda la comunidad. Y entonces nos hemos fijado más en los proyectos pues que tuviesen unos espacios diáfanos, abiertos, luminosos, donde tenga cabida todo tipo de actividades y todo tipo de público,
y donde el edificio va a estar por y para los usuarios, más que por y para las colecciones, como quizás sí que estaban hasta ahora. Esperemos haberlo conseguido. Bueno, pois agora xa nos queda saber quen está detrás deses proxectos, desas propostas. Entón, voulles pedir ao xurado que se senten nesa primeira fila e que Lara Fernández Vila, que é a secretaria do Concello de Ponteareas, proceda á apertura dos sobres. Boa tarde, unha honra para mí facer esta apertura de sobres, que é responsabilidade. E imos proceder á apertura do primeiro deles. Ese é o segundo accésit, o Castro Urbano. Entón, pois, agora coñeceremos quen é o afortunado. Vale, datos identificativos desta persoa, autores da proposta: doña Estefanía Martín Serna, colaboradores: Aitor Martín Serna, serían estas persoas, que non sei se están presentes. Non están, bueno, pois, en calquera caso, noraboa ao Castro Urbano por este segundo accésit. Imos proceder ao primeiro accésit, agora, apertura do primeiro accésit. Neste caso é Constaliño, e imos ver quen é o autor desta proposta. Por certo, lembro que os panéis destas propostas están na entrada, mentres que vou abrindo, co cal, se queren botarlle unha ollada, se non o fixeron. Anexo 1 é unha sociedade, MRUM Alonso Herbite Escorihuela Arquitectos Asociados. Está representada por Roberto Herbiti Machain, Ignacio Lite Lumbreras e Coldo Fernández Gaztelo, que non sei se están na sala, noraboa para eles. Vale, imos proceder entón ao terceiro, exactamente, o terceiro premio. Imos pasar cos premios. Na Osenlleira. Imos con na Osenlleira. Presentar un compromiso de constitución en sociedade, e os autores son 4 persoas, que as vou ler agora: Juan José Esturao Pena, Ana Irisarri Vázquez, José Manuel Usapiaga Gómez e Belén Vázquez Mojardín Lorenzo. Noraboa igualmente por este terceiro premio, e que xa nos estamos acercando ao final, e que xa quedan 2, e claro, bueno, imos co segundo. Neste caso, o lema é condensador urbano.
Temos varios autores tamén. Francisco Garrido Roca, David Úbeda Sales e, para finalizar, Pablo Valero Escolano. E con isto xa chegamos ao final, imos ter xa coñecemento do gañador deste concurso, que ademais será, lembro, o adxudicatario de cumplir os requisitos do correspondente contrato para a realización deste proxecto. O primeiro premio non era un sombrero, e agora imos saber, por fin, quen é o adxudicatario. Parece que este é o que se me pon difícil, por darlle máis emoción. Se está aquí presente xa sabe quen é. Si, ademais, alguén me fixo así que sé. Vale, a ver. É un autor e logo ten varios colaboradores. O autor, eu xa lle poño cara, vos non, pero... Javier Couto Granja, enhoraboa. Bueno, tamén merecen unha mención ás colaboradoras, que me imagino que son as persoas que están ao carón, Laura Pliegue González e María José Núñez Corbán. Moitas grazas, para mí un honor. Bueno, pois encantada de coñecervos, verémonos moito. E agora queremos facervos entrega pois dese primeiro premio. Entón acompañádenos, por favor, un aplauso. Bueno, non sei se queredes dicir algunhas palabras, aquí o micro está para vos. Bueno, pero queda de aquí, Se capedes. Isto tamén é nada, bueno, moitas gracias ao xurado. A verdade que é así como moita sorpresa, porque realmente o número de participantes xa cando foi a primeira fase foi unha cifra un pouco apabullante, decir, bueno, pois entre 100 propostas as probabilidades son poucas, sabemos que o nivel está moi alto en concursos. Bueno, modestamente intentamos facer algo que fora moi pensado para os cidadáns e as cidadás. Era o que máis nos importaba na proposta realmente, máis alá do aspecto do edificio ou de igual de como contar ideas ou así. Sí que un pouco todos os debates que tivemos na oficina foron en torno a como nós persoalmente usamos as bibliotecas cando vamos, cos fillos, con nós mesmos, como queríamos
sobre todo pensar que foron un lugar para ler no sitio, porque é algo que parece que igual en certas tempadas igual se perde un pouco, pero sí que o poder acudir á biblioteca a ler ali e que estés a gusto, que non teñas que levar o libro para casa, senón que podas ler ali, era o que máis nos importaba e no que centramos toda a proposta. Non sei se queredes engadir algo... No, xa me Gracias. Bueno, dime aquí a alcaldesa que diga cales son os importes dos premios. Bueno, o primeiro premio foi de 10.000 euros e logo o contrato de servizos para a redacción do proxecto básico de execución, que é ata 200.000. Despois, o segundo premio son 7.500 e o terceiro premio son 5.000 e os dous accessit son cada un de 2.500 euros. E agora dou a palabra ao decano do Colexio de Arquitectos, Luciano Alfalla. Pois moitas gracias Silvia, boas tardes alcaldesa, boas tardes presidenta da delegación de Vigo do Colexio de Arquitectos e parabéns a Lique, parabéns a Javi, a todos vos, porque realmente ademais é como un camiño de persoas que durante moitos anos estades convencidos tamén da participación de concursos, como decían tamén os representantes do colexio no xurado, Gracia e Alfredo, que é un camiño moi longo, moitas veces sen bons resultados, e cando estes chegan en unhas condicións como esta, é para estar moi felices. E sobre todo quero dicir as condicións polo que decía a propia, xa anticipaba agora a concelleira, porque nada, alcaldesa, imos tentar que sexas ti a voz tamén para que convenza a outros alcaldes, a outras alcaldesas, de que este sistema de convocatoria de concursos é o sistema máis acaído para celebrar este tipo de proxectos, para desenvolver este tipo de proxectos, porque con boa arquitectura fanse boas cidades, e con boas cidades atraemos máis poboación e somos capaces de ter máis calidade de vida, que no fondo é o que procurades todos os alcaldes e alcaldesas, que a xente que dirixides, a xente que liderades, viva mellor. Un concurso de ideas como este, para nós, tamén foi a oportunidade de facer por primeira vez un concurso en dúas fases. Un concurso que escollía dunha maneira sinxela, cada día ainda estamos tratando de mellorar máis, agora queremos camiñar cara a unha única entrega dun A3, dun documento moi básico, pero que explique xa as ideas esenciais que ten que conter un proxecto e despois de desenvolvela coa calma que tivechedes nun xurado, tamén gracias Inmaculada por poder deterse a ver todas as propostas e que cando se analizan en profundidade vense que cada unha delas, cada unha destas finalistas tiña unha calidade altísima. Pero sobre todo, gracias alcaldesa, gracias a todo o equipo de goberno, porque as condicións de partida do concurso eran unhas condicións xustas, unhas condicións na que se premiaba con calidade tanto os premios como os honorarios de redacción dos proxectos como o custe de redacción do proxecto. Isto é moi importante porque senón parece que chegamos a desconfiar do procedimento en sí. E para nós, como Colexio de Arquitectos neste caso, e máis como veciño desta vila, iso é moi importante que non sexa así, que cheguemos e que sigamos a manter a confianza na arquitectura, porque mellor arquitectura vai facer mellores cidades. Así que moitas gracias de novo e parabéns aos gañadores. Bueno, pois moitas grazas a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer a presencia, aínda que sexa veciño, non, como dice, pero é o decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, así como tamén o presidente da delegación de Vigo e os compañeiros do xurado, non? Moitísimas gracias por a oportunidade de asinar ese convenio de colaboración que o que nos permitiu foi que precisamente se presentasen máis de 100 propostas, non? Que para nós pois foi moi interesante e tamén moi laborioso. Co xurado eternamente agradecida porque estiveron pormenorizadamente vendo un tras un todos sí, pero por iso, pero quero decir que non se pasa dun plumazo, senón que valoraron moi ben todas as propostas, eran comentarios interesantísimos
e, sobre todo, bueno, pois tanto Alfredo e Gracia, que son do propio Colexio Oficial de Arquitectos, e que eles tamén se presentan, pois se poñían na pel da persoa que estaba detrás de todos estes proxectos, pero tamén estaba importante e fundamental para nós de Inmaculada, que era representante das bibliotecas, para que estivese perfectamente fusionado pois a arquitectura con o espacio funcional onde estas novas bibliotecas que hoxe en día pois queremos pois ter esa sala de estudos de 24 horas e todo o que comentaban os gañadores, non? Deses espazos que sirvan para os papás, as mamás, os nenos, nenas, os avós, e que estea perfectamente sintonizado todo e que sirva para seguir pois promovendo a cultura, a academia e, sobre todo, porque non, se queres preparar a EBAU, pois que teñan un espazo suficiente, se queres preparar pois as oposicións exactamente o mesmo, e se queres facer pois distintas lecturas, talleres de escritura, de poesía, etc., que teñan perfectamente cabida nese espazo, non? Pero es que aparte que estudaban de unha maneira pois que a mí me serviu tamén de aprendizaxe, non? De como explicaba Alfredo e Gracia, pois da dificultade que temos con esas distintas alturas e que, bueno, só podedes ver aquí os 5 finalistas, non? E o gañador, pois como introducen ese escalón que temos nós xunto con o museo, pois a biblioteca, e será pois xa un sitio de paso onde toda a cultura e todo o movimento cultural e académico este aí, que estaría o conservatorio, o museo, a biblioteca, o auditorio, e entón se sabe que ese espazo está perfectamente anexionado. Pola miña parte nada máis, unha pena que non estean os 4 finalistas, compañeiros vosos, agradecer pois, o esforzo que puxéchedes, non? Os redactores deste proxecto, e como decía Silvia, a concelleira, estaremos xa pois bastante agora, a partir de agora, pendentes, porque sacaremos xudicaremos a proposta, a redacción da proposta, e que para nós é un proxecto moi ilusionante. Creemos que efectivamente pois instalacións como esta, edificios como esta, pois sí que van a estruturar moito a vida cultural da nosa vila, non? Entón, moitísimas grazas, Luciano, moitísimas gracias a todos, ao xurado tamén, e, por suposto, aos gañadores, aos compañeiros da corporación, a Manuel Lucha, de Pontareas en Común, a secretaria que hoxe quiso vir aquí para dar fe de que pois ninguén de non sabíamos quen eran as persoas que estaban detrás deses proxectos, que para nós foi toda unha sorpresa, e que agora ao rematar, quen queira ver, bueno, aí nestas imaxes pasaban as 100 propostas que non contan con estas 5 diferentes, e aí están as 5 que podedes ver que tamén foi dificultoso decidir de entre as 5 pois a finalista e a gañadora. Moitísimas gracias, noraboa, e bueno, esperaremos a inaugurarlo, non?